Entonces, as 7 básicas que che comentaba antes, a primeira, que vos fixen aquí para non ir a escoller hoxe, porque se acercaba o día... Vale, esta é a erva de San Xoán ou hipérico, o hipérico perforatum. É moi importante dicir o nome científico, porque o nome científico da planta é como o DNI, porque a ti podenche chamar Borja, Borxa, Borxita, é dicir, aquí en Galicia tivaste 20 metros á redonda e a mesma planta chamaronlle de 4 maneiras distintas. Entonces, esta planta que é o hipérico perforatum vaise dar alrededor das semanas do solsticio de verán, florece, e ten unhas pequenas boliñas cheas de aceite que se maceran, é dicir, se ti maceras estas follas, estas floriñas en aceite, o que dá isto, mirade, vedes? Un aceite roxo, vermello. Vale, pois este hipérico acabouselle chamando planta de San Xoán porque San Xoán foi decapitado. Entón representaba a sangre de San Xoán. Aí vedes como a iglesia dixo, planta principal, chamaban hipérico, tal, non, vai a ser denominada San Xoán, porque ademais se ama cero, queda roxa, entón xa foron collendo aí metafóricamente moitas cousas para que fora esa planta, ademais de que florece na época da festividade de San Xoán. Tamén cabe destacar desta planta que era utilizada xa dende o medievo, chamábanlle fuga demonium, e colgaban nas zonas onde había nenos para que non lle entrara o demo. Despois, se te pos a mirar todas as propiedades medicinales, aí ven o de espantar o demo. Todo ten a súa lógica. Era espantademos, pero por qué? Porque é unha planta que se utiliza como antidepresivo leve. Vale? Cando a xente se encontraba mal, deprimida, non sabían que explicación darlle, era porque tiñas algún mal dentro. Dicía, colleuche un mal de ollo ou tes un mal dentro. E esta planta era chamada planta do optimismo. Por iso se tomaban infusión cando un estaba mal. E ademais este aceite é buenísimo, aceite ou agua, ou incluso cando se maceraban alcohol, para llagas. E a agua de hipérico é a que din a agua de San Xoán é boa para os grans. Este é antiséptica. Entón, esta sería unha boa planta para a pel. Esta sería a primeira. A segunda... Vin por aquí, para obter esa cor do oleato hai que deixalo ao sol e sereno, senón non solta ben a hipericina. E hai que ter cuidado ou usalo tópicamente, porque crea fotosensibilidade. Claro, tampouco hai que abusar da infusión porque está vencellado con brotes psicóticos segundo últimas investigacións. No, mira, o que non digo xa ti en plan. Todo o que vayamos a falar aquí, que me olvidei dicilo ao principio, todas as propiedades medicinais, a dosis está, o veneno está na dosis, como decía Galeno, todas as plantas que vamos a falar aquí, en maior ou menor medida son medicinais, pero non podemos tomalas así á lixeira. O que di esa rapaza de que o hipérico non se debe tomar nunca sin unha consulta médica, porque incluso se estás tomando algo a maiores e é raro que a xente non toma algún tipo de medicamento, pode solapar o efecto ou pode facelo maior. Entón, nunca se debe de tomar ningún tipo de infusión ou de erva polo que che diga o veciño ou isto vaime ben a min, porque cada un estamos tomando as nosas cousas, o noso metabolismo é distinto e vamos a actuar distinto. Entón, non tomar. Eu vou dicir as propiedades medicinales de cada unha, pero non para que a xente as toma así á lixeira e de repente se poña a tomar hipérico. E eu, perdona Silvia, como editora, teño que decir que Patas de Peixe editora non se responsabiliza de que a xente se tome por aí. Non somos antropólogas, quero decir, nos gusta a tradición, mantela e demais. É dicir, cada un despois que non ande comendo cousas por aí do monte, porque es que... Sí, despois pasan as cousas que pasan, non todo o monte é orégano. E o aceite, ten razón que cando se bota, debe de ser cando non, buenas noites ou así, cando non haxa sol, vale? Eu non abuso del, porque se te la pel grasa, un aceite de hipérico tampouco me vai a mellorar moito. Pero sí que sepades que antiguamente si se utilizaban, pero que antiguamente, cando estou falando de que se utilizaban e se facían infusións, claro que se utilizaban, porque senón se tiñan outros remedios a man. É dicir,
E xa non vos estou falando do medievo, que non estamos falando do século XV ou antes, estamos falando que na época de meus pais, a min, cando doblaba un dedo, ou se me salía, que se chamaba escordar, ou chamase esguince, pero era escordar un dedo, a min levábame o arranxador, o curandeiro, que era un señoriño que viña ali, que mollaba as mans nestes potingues e che poñía o dedo no seu sitio. Entón, non estamos falando de tan atrás de non utilizar isto. Pero como bióloga de base que son, non debes utilizar nada destas e a lixeira. Podes producir dermatitis, úlceras ou darche unha diarrea, entonces, a ver, un pouquinho de sentido común, vale? Sí, o que diste non é de tanto antes que iba eu hai 18, 20 anos o curandeiro, polos pés, por lesións ou cousas así, aparte aí por Pontevedra, por Pollo, por esa zona había moitos. Quero dicir, era algo moi recente. Era habitual, non te levaban ao médico. Eu non me considero ou as dúas cousas. Agora, cando lle digo, non me levaban ao médico, digo, como? Pois non, o normal era que te levaran, ser algo muscular ou esquelético, levaban todo arranxador. Ou as ervas estas que eran en auga fervendo, que che poñían logo. Plasmas, que che poñían e despois te vendaban. Sí, pois efectivamente. E iso é deste século ainda se facía moito. Eu, polo menos, eu teño 36 anos e facía. Cantos tes? 36. Sí, bueno, aí andamos, 36, 40, sí. Pero eu, por exemplo, desde que faleceu este señor, eu non conozco outro curandeiro na zona. Imagino que agora tamén... Eu creo que agora xa desapareceron. Eu creo que desapareceron un pouco, sí. Porque iso tamén era tradición oral, porque eu recordo que o señor que me atendía a min tampouco sabía ler ni escribir, entonces o que sabía era porque lle contara a seu pai, que seu avó tamén era todo tradición oral. É dicir, ele tocaba e tal, pero era todo de estar ali dende pequeno vendo a seu pai e a seu avó. E tamén está o componente de fe, non sei se chamarlle placebo, estou hoxe moi pouco creída destas cousas, estou moi científica. Os dedos tillos todos postos no seu sitio. Pero quero dicir que me parece moi importante, hai algunhas destas cousas que mal non fan, e eu creo que facelo a maiores tamén que tamén se dá un punto de fe, de confianza, non sei, de cousas. Sí. A ver, o de lavarse a cara coa auga de San Xoán e pensas que sea bendecida por San Xoán ou que sea bendecida polo orballo, eso non che vai facer mal. Pero non te poñas a tomar todo o que topes polo monte porque non te Claro. Sí. Cada un utiliza a súa inteligencia. Sobre as ervas, ensinastes aí a erva de San Xoán, foi? Sí, cales máis tes? Din por aquí unha persoa que ela leva facendo o cacho e na súa zona non atopan hipérico. E co hipérico é unha desas plantas, como que dicía antes, que non fai falta coller os 4 pés da planta que se topen. Colle solo, mira, o hipérico sale o talo, non? Despois ten as folliñas e as flores. Estou indo ao revés, así. Vale, con que collas unha florescencia, é dicir, un trociño, chega, pero é que, claro, o ano pasado era o que dicía a Laura, vin xente cortando a planta xa dende o talo. Entonces, se xa de por sí está todo queimado, os montes están pobres, porque están moi pobres, cheos de eucaliptos, cheos de... Bueno, e por exemplo, agora que as eleccións municipais chamanlle ervas malas, non? Que son estas ervas que nacen nas beiras, que non son ervas malas, e botamos en glifosato e queimamos con todo, que é ilegal además, e aquí se sigue usando nas beiras das autopistas e tal. Entón, pois, é terrible, porque hai zonas nas que están totalmente esquilmadas, porque temos a terra queimada, eso tamén hai que reivindicalo. Sí. Eu, por exemplo, o hipérico este ano, para conseguilo, sei onde está, pero sei onde está, lo sinto moito, pero non lle vou dicir a ninguén onde está, porque só vin tres plantiñas, eu hei de ir coller un trociño e pretendo que para o ano pois tiña máis, e se yo digo a xente, pois me vai a cortar a planta de pé e non quero que me corte inteira. Entonces, claro, aparte do que che decía, este ano de todas formas o hipérico estuvo florecendo en maio, pero bueno, despois que nos digan o do cambio climático, o tempo tamén está un pouco como está, entonces fai calor moito antes, as plantas florecen antes, pero realmente esta planta só vai a florecer unhas semanas antes e unhas despois de San Xoán. Entonces, se as atopas e as esquilmas, por o ano non vamos a ter máis.
Está claro. Sí, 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 sí. Pero A bueno, hai seguinte, outro. a seguinte que é o fiuncho está aí tamén en todas as cunetas, por todos os sitios. Ademais, é unha planta moi usada aquí en Galicia para aromatizar as castañas cocidas. Non sei se pola vosa zona, pero na miña zona a castaña cocida méteselle fiuncho. O fiuncho é carminativo e digestivo, por eso se lle mete, é dicir, para que faga a Sí, digestión menos pesadas, pero se lle bota o cacho, que era o que falábamos antes, que función ten esta de tradición de espantademos? Pois era unha planta que facía esa infusión e cando os rapaces ou os animais tiñan os ollos se puraban, que se na miña zona dice supurar, cando botaban pus, é dicir, tiña algunha infección, limpiábase os ollos co fiuncho. De aí que di o refrán, fiollo solene menciña para os teus ollos. Entón, cando se lle bota o cacho, é porque sirve para o mal de ollo. Vale? Ten esa sí, sí, sí. representación de limpa os ollos, pois para o mal de ollo. Tamén é unha planta que utilizaban os maiores, dicíanme como que a pasta de dentes non era o que máis estilaba nas casas. Se topabas as sementes antes de que caíran, gardábalas, despois, cando che cheiraba o lento ou pasaban días que son o que comeras, o que facías era morder as sementes do fiuncho para ter bo alento. Era Interesante. un colutorio natural. Sí, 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 sí. Que máis temos aí, entón? Despois temos a erva luísa. Esta é maravillosa. Eu creo que, polo menos na miña zona, non había unha casa que non tuvera nunha esquina erva luísa e noutra esquina romeo. É que Eh, moitas pódense sacar das... Bueno, a xente sempre moitas as sacaba das propias fincas, non tiña que ir claro, ao monte. é que por que as quitaba das propias fincas? Porque as utilizaba e as necesitaba. É Claro, dicir, non quería ir ao monte buscalas, quería telas na horta porque sabía que eran medicinales e que lle valían durante todo o ano. sí, sí, sí. Eu, meu abuelo, e recordo sempre, a súa infusión de despois de comer era erva luísa. Eu recordo meus pais, cando fixeron a casa, o primeiro que plantaron foi ali unha erva luísa. Meu pai sigue secando erva luísa. E cando tuven exámenes, pois nervios do estómago que che dan, erva luísa. Herba Luís. E falas que a xente maior e as mulleres cando iban ás festas e ás romerías, como dicía unha señora, di, pasabas toda a semana no campo, pero despois non te duchabas. E se había a festa do Carmo, ou había a festa de non sei que ibas, pero cheirabas daquela maneira. Entón, o que se Claro. facía era coller unha presadiña de erva luísa machucábala, que ten un cheiro maravilloso, maravilloso a quen lle guste, claro, pero cheira como a limonao, entón metíala dentro da roupiña interior, entonces movíaste e aquilo cheiraba un pouquiño xeitoso. E era o que me decía unha señora, dicíame, co refrán que di, erva luísa con este bocheiro, traeme un homiño que sea casadeiro. É dicir, que erva luísa, además de tomala e de que fora medicinal, é dicir, para o estómago, para a tripa, utilizábase tamén como desodorante. Claro. Por iso se bota no cacho, é a erva dos amoríos. Sí, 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 sí. Vale, pois Interesante. hai que botala no cacho tamén. Sí, Esta si é unha herba na que eu podría poñer a cabeza no picadero e poder dicir que podedes tomar unha infusión tranquilamente, a non ser que tiñades algún problema ulceroso, Crohn, colon irritable, algo que xa vai a nivel intestinal. sí. Pero esta é unha herba que ademais incluso para facer centriños na casa cheira maravillosamente. Eu creo que a erva luísa eu na miña horta volvo a ter erva luísa e romeo, pero nas casas das aldeas estaba sempre porque se utilizábase de continuo. Sí, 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 sí. Estou facendo un repaso mental. Quédanos algún aí por ver? Sí, mira, Sí, quédanos outra mítica e típica que está en máxica por natureza, que é a xesta, xa está. pero é que a xesta é máxica xa o sabemos, a que 1 de maio tes que ter a xesta nas casas, nos Nas coches, casas, nas coches, para non andar mallado todo o ano. sí, sí. Pero a xesta tamén é medicinal, que se utilizaba para diminuir a presión arterial, pero é tóxica. Eu non faría ningún potingue con ela Claro. tampouco en casa, vale? E a xesta o que se facía antiguamente eran escobas pequerrichiñas, que me dicía meu pai así pequenas, para limpiar os fornos onde se cocía o pan, e despois tamén para as zonas de cortes e tal, o que se facían en escobas grandes. Con xesta e co deso, pois se barría.
De aí ven que toda a porquería ou todos os males, se foran na casa, foran no forno, se barrían de dentro para fora. Entonces, a nosa xestiña o que vai facer é barrer calquer mal que este no cacho. Entonces, hai que botarlle un trozo de xesta. De feito, eu non sei se era sexta, agora igual me equivoco, pero tenme contado algunha xente polos traballos estes publicacións Orgullo Galego que poñen en riba do cacho como en forma de cruz para que o demo non meta o cu, ese tipo de cousas. Eso poxo a silveira. Ten que ser algo que pinche. Sí, pode ser. Na miña zona era un trozo de silva ou enrollaba a silveira ou unha cruz con 2 pedazos de toxo. Aquí ven o misticismo, en teoría, para que o demo non caje dentro e non faga das maldades. Realmente o que me di miña nai é que deixaba o cacho fora é para que non viñera ningún animal, nin a beber, nin a fazer chipis de ali. É dicir, que lle picara un pouco. Pero aí volves a ver ese paganismo, esa mestura. É dicir, a forma da cruz encima, nun rito pagano, quero dicir, todo vai mesturado. Mesturado, sí. Que máis tedes por aí? Temos o fento. Fentos en Galicia hai mogollón. Entonces igual non damos topado o fento macho. Dice que hai que botar o fento macho, porque o fento macho é máis complicado de atopar. É un fento que vamos a topar en zonas donde haxa, por exemplo, lavadoiros, aquí na zona do Grove onde está o lavadoiro, onde está, en donde haxa regatos, ou os típicos perfis de terra que estén moi húmedos, porque o que vamos a topar debaixo dos piñeiros é o Peridium equilineum, que é o fento común, que levanta un tal en os frondes. Este directamente vai desde o rizoma, é dicir, tiría o rizoma aí e salen uns frondes moi grandes. Diferenciase do fento femia, por se lle déramos a volta, os soros, onde ten as esporas son redondiños, o fento femia teno como medias lunas, vale? O fento macho dice que florece na... Que nace... Sí, nace directamente, vedes? Non sei, aquí, do rizoma. Non sale o talo como o fento común e despois salen os frondes, vale? Sale directamente de aí. E o fento macho dice que na noite de San Xoán florece. É imposible. En todas as charlas que dou, digo, se algunha vez vendes un fento florecer, avisádeme, porque iso ten que ser maxia, por iso é unha evolución xa. Porque ten esporas, entón non é imposible que florezca. Aínda así, o fento, dadevos conta que a nivel Galicia, o fento xunto co toxo era unha maneira de estrar as cortes e facerlle a cama ao jando, e era unha maneira de protexer o jando, que ao final, o jando, as colleitas, a pesca era o que o ser humano quería que ter durante esta época e durante o resto do ano. Entón, o fento era moi utilizado, por exemplo, aquí na zona do Grove, dicíamos unha señora que para protexer o peixe na patela, poñíaselle unha cama de fento e o peixe encima, non se poñía directamente na patela. E na miña zona, cando ibas a por patacas, o que fora, nas cestas, o que facías era botar fento, é dicir, non botabas directamente o afroito ou que fora na cesta, porque que a propia, daquelas cestas eran de bimbias, a propio bimbieiro podía che fastidiar a froita. Entón, é protector, e a nivel protexe o gando, protexe as colleitas, entón, hai que botarlle un pouquiño ao cacho para que nos protexa, vale? Ademais, a nivel medicinal, é outro tóxico, altamente tóxico, como a xesta, pero se utilizaba antiguamente contra os parásitos intestinais, é dicir, que tamén nos protexía a nos de parásitos. Entón, hai que botarlles un pouquiño de fento macho. E quedanos dúas. Sí. Sigo? Dalle. Vale. Entón, temos a malva. A malva, si é outra desas plantas máxicas de refraneiro popular de cunha horte ou un malvar hai menciñas por un fogar, así que imaginadevos, ou cun pozo e un malvar hai menciñas por un fogar, ou son a botica do lugar. Entón, eses refráns xa nos indican que esta planta valía para todo. É dicir, a nivel infusión ou incluso comestible son os pétalos da flor e as follas, pero que despois podría tomarse internamente, problemas digestivos, problemas de estreñimiento, vale? E a nivel externo servía como emoliente para as durezas da pel, e aí
ven que se lle bota o cacho. Cando ti viñas das fincas, esta está sempre nas cunetas, e cando viñas das fincas de estar cavando todo o día, o que traías era as mans cheas de durezas. Entón, o que facías era, ou polo menos na miña zona, no regato que pasa por donde as fincas, que sempre había un regato, metíalo a lejoña, para que a madeira, non sei se na vosa zona, pero a madeira hincha, para que non se movera. As primeiras lejonadas métense nos regatos ou nun pilón para que a madeira hinche. Entón, eu recordo ir ás fincas, estar ali a lejoñas, e cando se volvía, lavábanse as mans no regato, lava as mans. Bueno, os rapaces xa nos bañaban no río, cunha pastilla de lagarto, que non ibas así chea de mierda para casa, entón xa ibas refrescada con aquela auga. Pero despois o que se facía era, con esta planta, era machucala na man e movela ben, porque claro, é moliente, entón abranda as durezas da pel. Entón ti vas como se botaras unha crema hiperhidratante, vale? Entón, botas yo ao noso cacho para que diminúa o carácter ácido das persoas, é dicir, que nos faga de moliente, é dicir, que durante o ano nos baixe esa acidez ou esa amargura que poidamos ter. E xa por último, a sétima sería outra comparada coa Herba Luisa, que é o romeo, que tamén do romeo podes escribir un libro inteiro, e o romeo é hiperutilizado, polo menos na miña zona. As casas era Herba Luisa nunha esquina, romeo na outra. Romeo, por qué? Porque o romeo, por exemplo, os curandeiros, ahora vendes alcohol de romeo en todos lados, porque é antiséptico, é buenísimo para o reuma, para a artritis e todas estas cousas. Pero antiguamente o alcohol non era algo que se tivese en moitas casas. Entón, o que se utilizaba era a caña blanca. Destilábase, o que se facía era metías o romeo, filtrábase, o que tiñas era un alcohol de romeo, pero feito cunha caña que tería uns 40 graus. Entón, o que se facía era, despois de vir do campo ou do monte, era pasarte polas mans, ou incluso se che duñía o riñón, ese alcohol de romeo, porque eso é antirreumático e o bo pos músculos. A maiores, facíanse, como me dicía ali unha señora, potingues xunto con ortiga para o cabelo. Daba brillo, evitaba que caíra, era anticaspa. E a maiores, os días que te sentías un pouco apático, tomabas unha pequena infusión. Estamos na mesma. Unha cousa é que tiñas o corpo habituado, imagínate, ao café, te tomes unha infusión de romeo, non che faga nada, e outra que tomes unha infusión de romeo e che pasa como unha amiga que andaba na llama. Parecía que había tomado Red Bulls. É que é estimulante, vale? O romeo estimula, vale? Din os antigos e din a tradición que dá clarividencia. Entón, eu, por exemplo, cando estudiaba, un pouquiño de aceite de romeo nas muñecas e aquí, é como que te desperta, vale? Estimula, así como a lavanda relaxa, pois o romeo estimula. Entón, é purificador. Miña tía, por exemplo, o que facía na casa era, cando a casa está cargada de enfermidades ou algún animal se pon mal, ou o que fai é queimar romero. Eu creo que é por esa clarividencia, por esa estimulación que dá. Eu recordo, poñémolo no libro, recordo que eu son moito de tradicións, en difuntos na miña zona aínda se vai aos cementerios, non tanto como antes, pero antes pasabas ali o día no cementerio, nos fomos, non? Non, E recordo que fui embarazada. E o primeiro que me dixo miña tía é: que faz aquí que vas coller o aire? Entón, claro, a mí entrou un pánico tremendo, en plan, me cago en la leche, pero sí, porque as tradicións e as cousas de antes son as de antes. Entón, dixemos, ao chegar a casa, lávate con sal e romeo. E tal cual. Dixen, mal non me vai a facer. Metime na bañeira, sal e romeo. Pero é por eso, é porque purifica, é por esa propiedade que ten de estimulante. Entón, hai que botarlle un pouquinho ao noso cacho para que nos purifique. E aí tiríamos as 7 básicas. Aí estarían as 7, pero en realidade hai máis. Eu sí que animo a xente que nos está a ver que merque o seu libro para ver o tema das ervas. A maiores, deixei por aquí debaixo da imaxe artigo que fixamos nós nunha saída con biólogos da Universidade de Vigo, aquí nos Montes de Vigo, no que falamos sobre 11 ou non, máis ervas, pero a maiores, quero dicir, ti falabas 7, non? Pero
hai nalgúnas zonas que collen 9, 11, que son números impares, non? Din, non? Sí, ten Temos que 9 ser e 11, teñen que ser impares, non? O que pasa co do número 7, eu porque claro, cando me puxen a mirar todo isto, dicía, jova, por que 7 as plantas e por que 7 as fontes? Porque despois tes que en teoría botarlle auga de 7 fontes. Claro, eso iba a preguntar, que xa collimos todos, xa fomos ao monte, xa temos as ervas, cal é Ora, o procedemento imagínate, agora? ora imagínate buscar 7 fontes activas, que Claro, antes, cando eu era máis pequena, meu sí, pai sí, porque había uns lavadoiros activos, aínda que non foran fontes como tal, sí. pero había unha fonte ali donde xogábamos que aquela funcionaba, había uns lavadoiros, entón ibas collendo. Ahora mismo, Bueno, agora tamén din que pode ser dunha fonte, pero que sexa unha fonte máxica, que teña unha carga lendaria, mitolóxica detrás, eu tal, aquí non? no Grove bebo auga tiñeira, que creo que é auga fresquiña, ao final é unha auga que baixa pa un pilón, porque o que Sí, non lle vou botar auga embotellada, eso non, claro. pero se topades auga dunha fonte, pois lóxicamente mellor. Pero como che comentaba antes, o dar 7 fontes e o dar 7 plantas, despois de investigar moito, claro, dime conta que para os paganos o número 7 era un número máxico, pero era máxico porque 7 eran os 7 estrelo, que son a osa maior que vai indicar o norte, 7 eran os astros que coñecían daquela, 7 eran os metais dos alquimistas que coñecían, 7 eran os colores do arcoíris, 7 eran os puntos enerxéticos do corpo, entonces era 7, 7, 7. E despois, cando chegou a Iglesia, dixo por 7 tamén, un número máxico. Entón, volves a unir e dis, anda, pois mira, 7 os pecados capitais, 7 os sacramentos, 7 os anxos de Deus, e volve a ser 7. Pero, se sigues rascando, daste conta que a nivel pagano, que serían os 4 elementos, terra, aire, lume, auga, e os 3 cristianos, que sería a Santísima Trinidade, Pai, Fillo e Espírito Santo, sumas os 4 máis os 3 e volves a ter 7. Entonces, volves a repetir os 7. Daí que 7 fontes, 7 ervas. Por eso o número 7. E xa temos a auga tamén, entón agora que hai que facer durante a noite con elas e pola mañá xa. Vale. Durante a noite non, tens que correr antes de que se meta o sol, acórdate. Sí, Antes sí, de sí, que se sí. meta o sol, tes a túa auga no teu cacho, no teu cubo, antes era a palancana, miña abuela utilizaba a palancana, que pena, a palancana onde se bañaban os rapaces, onde recollía a roupa, aquela palancana valía para todo. Pois aí botaba as ervas, cubría as ca auga, e despois sí, e cando poñía o toxo ou a silveira, para que o demo non fixera das súas. Levábala á horta e aí quedaba toda a noite, ao sereo. E aí ven o tema, bendicía o orballo da noite, bendicía San Xoán, a auga vai a macerar con esas, vais infusionar, vai a macerar. Entón, ao día seguinte, o primeiro que tens que facer cando te levantes é quitarlle o toxo ou a silveira, mirar onde está o oriente, é dicir, cara ao sol, e lavar a cara, porque aí volvemos a ter a nosa tradición pagana. O que veneraba era o sol, porque volvía a estar aí arriba, era o que nos iba a proporcionar sol, claridade, boas colleitas, vale? Entón, ti cando lava a cara mirabas ao sol. E aí